Durante anos este edificio foi o colexio Aníbal Otero, pero as necesidades cambian e agora acollerá o centro de día de Ribeira de Piquín. Aquí non tiñamos nada, non tiñamos nada. Viñemos facer moitas veces cursillos aí, tiñamos unha asociación de mulleres rurales, de antes, non? E facíamos cursillos e facíamos iso no colegio, no outro de ali. Eu creo que isto é unha cousa moi necesaria para o pueblo. Iso é o que me parece a mí. Facía falta algo desto, sí, aquí. Ademais das melloras na fachada, o novo espazo conta cunha sala de rehabilitación, unha habitación para a atención médica e un aula polivalente que esta fin de semana converteuse nun improvisado comedor. O proxecto non termina aquí, porque temos pensado continuar remodelando a planta de arriba do edificio e a planta de abaixo, pero, bueno, deuse unha volta importante ao edificio, que esta era a antigua escola, onde estudiamos todos, e cambiouse a cuberta inteira, fixéronse as obras nas fachadas do edificio e esta planta queda totalmente habilitada. Este quedou de maravilla. Moi bonito, sí. Un espazo que veciños e concello reclaman dende hai anos. Cubrimos unha necesidade básica e que se leva reclamando xa moitos anos. Van, non sei se 12 ou 15 anos que se leva prometendo a apertura dun centro de día ou dun centro residencial na Ribeira de Piquín. Foise pospoñendo por uns motivos ou por outros. E hoxe é un día especial, hoxe é un día de alegría porque damos por finalizadas as obras do centro de día. Mentres espera a licencia para a posta en marcha deste novo centro de día, dende a entidade local xa se pensa nas actividades que se levarán a cabo. Nos parece máis importante que todo o mundo teña acceso ao centro de día, aos servicios sociais que se den neste centro, e despois aquí personal especializado, unhas salas de rehabilitación na que se poideran dar distintas actividades de terapia ocupacional, de fisioterapia, de rehabilitación en xeral, e como podes comprobar xa a parte do mobiliario está ubicado. Un proxecto que contou coa axuda económica da Deputación de Lugo. Somos a única administración que está intentando pelear. Espero que os veciños da Ribeira de Piquín poidan vir aquí, poidan disfrutar, poidan estar xuntos e poidan ter unhas condicións de vida como no urbano, non? Unha nova vida a un edificio que cubrirá as necesidades dos veciños de Ribeira de Piquín.